Let's jump. We all do a little jumping. We all do a little jumping. We all do a... Benvidos e benvidas ao Festival de Nadal do Colexio Ramón de Valenzuela. Hoxe veredes diferentes actuacións onde os nosos compañeiros e compañeiras deron o mellor deles e delas. Co festival queremos conmemorar unhas datas que para a maioría da poboación significan xuntanza, amor, felicidade, sorpresas, amizade. Estoute escoitando falar é como se escoitara a profe falar das clases de palabras. Buf, que agobio. Non fales moi alto que anda por aí. Tens razón, para non liarnos imos presentar algunha actuación e así cambiamos de tema. A primeira actuación é a que imos realizar os nenos e nenas de quinto e sexto. Seguramente nunca escoitaste esa canción que imos a bailar. Pero con ela damos comezo non só ao festival, senón tamén ao Nadal. Let's jump.